O frío xa se comeza a notar estes días e que o inverno está á volta da esquina. Pero este ano haberá quenes o reciban con outra cara diferente. As melloras acometidas nos accesos a Ribadiña e Viradero en Río Torto permitirán que o transporte escolar poida recoller por fin os escolares destes núcleos de poboación. A obra que supuxo un investimento de 12.000 euros inclúese dentro do Plan de Comunidades Veciñais do 2010. Este inverno, percorrer o camiño desde as súas casas ata a parada do bus escolar será máis doado para os escolares de Ribadiña e Viradero que estudan no colexio de Río Torto. Hoxe é o primeiro día que vimos camiñando, porque tiñamos que coller o coche para desplazarnos á parada. E bueno, isto é bom para todos. Unha parada que é boa para os nenos de arriba, para os nenos de abaixo e que estamos encantados. Tiñamos moita necesidade desto, sobre todo de inverno, pola distancia, polo frío. O ensanchamento da pista de acceso a estes dous barrios da parroquia de Ferreirabella permitiu situar a nova parada do bus a metade de camiño entre as 4 familias con nenos en idade escolar. Tiñamos 1 kilómetro de desplazamiento para levar os nenos e chovese que nevase había que desplazarse. Entonces, pues, necesitábamos isto. Ia quedarnos moito máis cerca das viviendas que non antes. Antes tiñamos que desplazarnos máis que aquí. Aquí habrá 200 metros ou por aí. A obra que se levou a cabo a iniciativa da Asociación de Veciños de Ferreirabella inclúese no Plan de Comunidades Veciñais deste ano. Os nenos tiñan que baixar andando hasta a carretera general. E agora, pois, con esta obra de mellora, pois valles vir o autobús aquí e mellorarán bastante. Por cuestión de, claro, os nenos polas mañás así a esta hora é complicado andar moito tempo. O presidente da Deputación de Lugo achegouse ao lugar para compartir a ledicia de nenos e maiores no día da estrea da nova parada. É unha obra que a Diputación acometeu con prontitude, que foi moi receptiva tanto a petición dos pais como do propio centro educativo e que, isto demostra o enorme compromiso e involucración que ten a Diputación co medio rural. Dentro do Plan de Comunidades Veciñais, a institución provincial leva investidos desde o 2008 máis de 107.000 euros no municipio de Río Torto. O alcalde de Lugo, José López Orozco, demandou un novo plan de financiamento municipal dentro do Fórum Galicia Tribuna Galicia, que se celebrou este xoves en Santiago de Compostela. O rexedor lucense, que foi o protagonista do almorzo informativo organizado por Nueva Economía, defendeu a necesidade de que os gobernos central e autonómico comecen a negociar o novo plan de financiamento dos concellos. Ante unha nutrida representación institucional, entre os que figuraban os presidentes da FEGAN e da Deputación de Lugo ou os alcaldes de Santiago e Ferrol, López Orozco lembrou que na actualidade as entidades locais xestionan tan só o 13% dos fondos e sinalou que debe avanzarse cara a distribución 50-25-25 entre as 3 administracións. Afirmou que o financiamento local é a grande asignatura pendente en España e abogou porque esta reforma non se dilate máis no tempo e se inicie xa o proceso para ir incrementando pouco a pouco as porcentaxes de participación. O coñecemento ligado á saúde cobrou un especial protagonismo esta semana en Guitiriz. Por unha banda, o balneario puxo en marcha unha escola de saúde que ofrece á cidadanía educación sanitaria sobre as patoloxías crónicas máis actuais. Tamén estivemos na Casa Baneira do Concello, onde xa comezaron as clases do primeiro cuatrimestre para os alumnos da Universidade Sénior. A directora do balneario de Guitiriz fala co responsable médico da Escola de Saúde sobre o tema que se levará a debate no próximo foro. Íbamos a tratar ahora el tema de diabetes de la asociación. Trátase da nova actividade que ofrece o balneario que os seus responsables afrontan cun claro obxectivo. Tú puedes tener una enfermedad, pero cómo la vivas puede cambiar bastante. Entonces lo que queríamos era eso, era un poco la idea de una vida saludable, de una prevención. No pretendemos meternos en el terreno de nadie, pero bueno, al fin y al cabo un balneario también es un centro sanitario. Para elo organizan faladoiros abertos ao público nos que expertos resolven as dúbidas dos participantes sobre as patoloxías crónicas máis habituais. Non queremos repetir un foro, que hai numerosos foros moi importantes, moi interesantes, que hablan de la parte máis biológica de cualquier enfermedad. Nosotros queremos hablar máis del concepto de enfermedad como un problema de salud pública e despois el concepto de enfermedad visto desde los afectados, ¿no? Ademais da formación,
As xornadas tamén teñen un componente lúdico que conta ca colaboración do Concello. Todos os eventos que sean tanto culturais como deportivos, bueno, todo que sea en plan lúdico, poñerémolo nós, iremos con eles, e colaboraremos tamén na parte científica en todo o que poidamos. A primeira sesión dedicada ao cancro de mama arrincou con éxito a pasada fin de semana. O seguinte mes debatirase sobre a diabetes. Outra forma de adquirir un coñecemento saudable é a través da leitura. Isto saben ben os alumnos da Universidade Sénior que acaban de comezar a asignatura de literatura. Relacionarte con xente que non te relacionabas nunca, pois aprender, pois non sei, cousas, pois pasas un rato ben. O primeiro que se pide é que o pasemos ben lendo. Despois ler é moi sano, porque é moi sano para a mente, manténnos a maquinaria mental engraxada. A primeira tertulia dedicaron ao poeta guitiricense Xosé María Díaz Castro, coincidindo no mes que o Concello conmemora os 20 anos da súa morte a través desta exposición que recolle documentos inéditos do poeta. A min gustame moito ler, que leo moito, pero claro, moitas cousas tampouco non sei o que significan, porque como non fun á escuela nin esas cousas. Pero como a cada maestrillo ten o seu librillo, hai quen atopou o seu método de memorización. Ao ritmo das castañuelas recita esta alumna na clase os versos de Díaz Castro. Curioso método de aprendizaxe, pero sen dúbida eficaz, tanto para ela como para os seus compañeiros. O ministro